A Maria Dorneira será verde azulada e os concursos terán premios máis cuantiosos. A festa quence motores facendo os seus primeiros anuncios de cara a esta singladura. A Casa da Xuventude de Ribeira foi o lugar escollido para celebrar a primeira Asamblea de Peñas da 78 singladura da Festa da Dorna, que se celebrará en apenas 6 meses. A Real e Ilustre Cofradía da Dorna convocou os peñeiros para dar os primeiros pasos. Un dos máis agardados ano a ano é a elección da cor da sudadeira. Este ano había 4 candidatas. Este ano, como vedes, temos estas sudaderas. Cada ano é máis difícil encontrar sudaderas. Ou fan colores novos ou nada. Ou vamos ter que sufrir por cada ano poñer outro color máis distinto, porque é imposible. O primeiro color que vamos a mirar é o vermello carmesí. Ainda que se vea parecido ao ano pasado, é algo distinto. O segundo, azul metido en San Fumán. Verde militar. Verde azulado, me siento seguro. A hora de votar, o suadoiro verde azulado me siento seguro foi o máis respaldado con 21 votos, frente aos 10 do verde militar e os 8 do azul salfumán, xa que o vermello quedou a 0. Agora comeza a carreira para buscar deseño, concurso que arrancou este luns. Comezan o 19 de xaneiro e rematan o 6 de marzo, o plazo para entregar. Como sempre, tedes as bases na página web. O xit, a ver se co xit lle damos un pouco de auge ao xit, porque está decaendo moitísimo. De cal canto que corremos o riesgo de quedar sin ele. Ao mellor é algo que ten que ocorrer, pero a mí, por a miña parte personal, non me gustaría, porque estou deseando que cada ano salga un xit novo. De feito, todos os anos recordamos os anteriores xites. Temos como novidade que vamos a subir un pouquiño os premios tanto da sudadera como do xit. Vamos a poñerlle este ano 500 €. Para incentivar a xente a participar nos dos concursos, que no caso do xite dorneiro estará aberto ata o 5 de xuño. Tamén haberá un premio máis suculento para a elaboración do cartel. Para a festa que temos, nós consideramos que temos que ter un cartel un pouquiño que reflexe máis ou que sea máis profesional como teñen outras festas, incluso da Redonda. Empezamos o ano pasado a incrementar un pouco na elección, profesionalizar un pouco isto, é dicir, non escoller un deseño, senón escoller un artista que, digamos, traballar ese deseño ata chegar ao resultado que esperamos, non? O ano pasado, verdad, que o gañador entendía perfectamente a esencia da Dorna. Nas bases tamén hai certa preferencia, non? Porque se coñece a idiosincrasia e o estilo e a esencia da festa. Entón, bueno, sí que creemos que o ser a ventana que nos dá a coñecer fora, profesionalizar isto, diferencialo do resto dos concursos que van a ser máis populares, digamos, máis amateur, no? Que queremos que sigan sendo da xente de Ribeira, pero o cartel sí queremos profesionalizar. Entón, o premio do cartel este ano decidimos poñelo en 1.000 €. Os profesionais que o desexen deberán mandar o seu portfolio co seu traballo para poder ser seleccionados. En unha nova asamblea de peñas elixirase o artista encargado do deseño do cartel desta 78 singladura. A Real e Ilustre anunciou tamén a data para a cea benéfica. Vai ser o 28 de febreiro, xa que non había outras fechas. Este ano parece que ser un ano de bodas, entonces volvemos ao Baiuca como sempre, e non había outra fecha que non fora o 28 de febreiro. Vai a ser como sempre, vale? Vamos a pagar 40 € aos socios e 5 € aos non socios. E nada, se alguén quere colaborar con algo, ou coñeces algunha empresa que acaba de abrir, ou coñeces algún amigo que teña unha empresa que quere colaborar ca Dorna e non sepa como, pois nada, simplemente poñerse en contacto con cara de nós. Todo o diñeiro recadado nesta celebración, incluídas as rifas para os sorteos que se realizarán, irá destinado ao Fondo Social da Cofradía.